Disculpade. Que isto se trata de un recurso de reposición formulado contra vou ler o antecedente que se aprobou definitivamente a desafectación do ben garaxe trasteiros no subsolo da Praza do Adro. Na sesión do pleno extraordinario do luns de 9 de outubro desestimouse. Aquí hai un recurso de reposición contra este acordo presentado por María Jesús García Rodríguez o día 17 de 11 de 2023. A contestación, en esencia, é que, como resposta a este recurso, compre indicar que o Concello destinou esta superficie de terreo a actuacións públicas e segue a destinar o mesmo terreo a fins públicos, tales como son a Praza do Abro, que continúa a preservar o seu carácter de ben demanial. Con esta desafectación se pretende cumprir co pactado no convenio con outros titulares de dereitos sobre esa praza, sen prexuízo do dereito a reversión de acordo estipulado na legislación que de acordo estipulado na legislación expropiatoria xa venceu. Sexa como fose, en ningún caso se incumpriu o apartado en 2004, se que os terreos están destinados a uso público coa realización e a mera existencia da praza municipal. Polo tanto, a praza existe, segue a existir, e reiterándose o informado previamente. O subsolo que se pretende desafectar non afecta en ningún modo o cumprimento do conveniado na cesión, toda vez que pasou tempo suficiente logo da adquisición dos terreos para entender que non procede a reversión, de acordo á legislación preciosa, non se pode atender esta solicitude, por lo tanto, propóñese desestimar o recurso de reposición interposto e notificar este acordo á parte interesada. Ben, intervencións. A ver, Intervencións. Este proceso ven xa do 2004, ven con moitos problemas desde o 2004, co cal, desde o Bloque Nacionalista Galego, entendemos que non se fixeron as cousas como se deberían ter feito. Tamén queremos saber se lle mandou algunha notificación á interesada sobre a desestimación do recurso de reposición. De memoria non o sei, debería estar nos antecedentes. Entón, María Jesús, mandaronche algunha contestación ao respecto? Nada. Non recibiu ninguna notificación, co cal vemos que as cousas non se están facendo como se deberían facer. Nós entendemos que a praza sí debe ser pública, o Bloque sempre pensa que os espacios públicos deben ser os prioritarios, pero claro, as cousas hai que facelas. Sí, habería que notificar o acordo do pleno da aprobación definitiva. Pero non, o pleno de 9 de outubro tivo que ser notificado, a verdade, non o comprobei, non o sei de memoria, pero aprobouse no pleno, as notificacións deberían de estar feitas, non o sei, de memoria. Está dicindo que non. Que busque a miña firma, se non notificou, teria que responder. Deixámoslo sobre a mesa, entón, para que comprobe a Secretaría, vas ter que comprobar o que é secretario, non? Deixámoslo sobre a mesa para que comprobe a Secretaría de si o acordo aquel plenario foi notificado en tempo e forma a persona que solicitou o que solicita aquí, independientemente das do que expuxo o secretario con respecto ao tempo pasado, mas de que sea pública a plaza e toda esa historia, pero se o procedimento administrativo non se tramitou, pois, lógico, deixámoslo sobre a mesa que se faga o trámite ordinario. Vamos a confiar na palabra da señora que presentou o recurso e se non se lle mandou, pois hai un fallo administrativo. De acordo? Procede. Si, o único que quero dicir que se hai un recurso de reposición contra un acto que é coñecedora do mesmo. Polo tanto, non compre agora tampouco indicalo, pareceme ben que quede pendente para repasalo. Pero non entendí moi ben, secretaria. Isto, hai un recurso de reposición contra o acto de desafectación definitiva. Tivera ou non a notificación, tivo coñecemento do acto e do seu contido, porque de feito hai un recurso de reposición. É o que se responde. Feixuela, un recurso de reposición? Claro que sí, eso está feito. E consta de data do día 17 de 11 de 2023.
posterior ao acordo do Pleno. En todo caso, presentou un recurso de reposición posterior. Presentei un recurso, pero non porque a mí me chegaron a notificación do É Concello. coñecedora do acto. En todo caso, repasar me parece ben. Bueno, vamos a ver. Independientemente de eso, tiñas que ser coñecedora do acto, pero por si acaso hai algunha eiva na tramitación ou algún fallo, que se volva outra vez, que se repase a documentación administrativa e, no caso de que falte esa comunicación, que se traslade. Ainda que xa secretario novo, o recurso de reposición, polo que dice este secretario actual, xa o presentou, co cual enténdese que debía de ser coñecedora do asunto, pero ainda así que se repase e queda sobre a mesa. Entón, sacámoslo, queda sobre a mesa, xa non há lugar a que interveña o portavoz do Partido Socialista. Seguinte asunto do día, a aprobación, si procede, do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, pos-2024. Creo que aquí establecense dúas partes, non, secretario, onde hai un gasto ordinario e depois outra parte que vai a gasto ordinario e outra parte que vai a obras. Sí, gastos correntes e logo as actuacións, as obras, sí. Ben, as obras, eu pasaron aquí unha relación delas que pasame ao técnico que fai este tipo de obras do Plan de Obras e Servicios, que saibades, que dáselle orden por parte da Alcaldía, do Concelleiro de Obras, ao técnico que estableza as prioridades, en este caso van camiños, e ele establece as prioridades que considera oportunas. Se houbera algunha de urxencia, se lle trasladaría. Pero en este caso concreto non sei se houve algunha de urxencia que se lle trasladou, se non foi por criterio del técnico con respecto ás obras que iban a incluir. Bueno, estas son camiño en Horto de Arriba, 2 camiños en Horto de Arriba, camiño en Villamarín en Mabegondo, na Raíña en Mabegondo, en Quintán en Cabanas, en O Naranxo 3, deben de ser 3 tramos, en O Naranxo en Abegondo, no Franco en Montouto, no Couto do Medio e Quintán e máis no Couto do Medio en Montouto, na Aldea de Abaixo en Cos, en Brandián en Presedo, na Rúa en Leiro, na Aldea de Abaixo en Folgoso, no Asadiño en Abegondo. Este convén salientar que é o que temos para facer despois de que fagamos, porque teñen demandado o saneamento, non? A facer unha depuradora, saneamento de abastecemento. E entón, isto é para reposición posterior, por lo tanto, que non se faga antes de facer o saneamento. Camiño en Ardexurso serán 3 camiños en Ardexurso, supoño que será para, cando se fai a hora que está contratado o saneamento, para repoñer os camiños de Ardexurso. Bloque Nacionalista Galego. Ten vostede a palabra. A ver, dende o Bloque sempre estamos a favor de que se vai avanzando no Concello, se fagan obras, aquelas que require a veciñanza, que requiren as distintas institucións sociais que hai no Concello. Votamos de menos que aquí se consensúe algo, é dicir, que se fale cos distintos partidos políticos para ver que prioridades hai, porque nós tamén falamos coa xente, tamén nos contan que prioridades hai. Votamos de menos que se fale coas asociacións para que digan que prioridades hai, é dicir, que sea un técnico o que polos seus propios criterios establezca as prioridades de cales son as obras que se van a facer no Concello. Home, é un pouco extraño, non? Mais que nada porque a pé de rúa estamos un pouco nós, estamos para ser os voceiros dos veciños e das veciñas. Logo, está ben invertir en asfalto porque a seguridade viaria é fundamental. Pero, bueno, votamos de menos, por exemplo, que non se faga máis saneamento. Hai parroquias sin saneamento, moitas parroquias en Abegondo sin saneamento. Tamén votamos de menos que non se vai a facer chegar a traída as parroquias da auga municipal ás parroquias que aínda non a teñen, ou que se mancomunen as traídas que hai veciñais. Votamos de menos tamén que non haxa nada para mantemento dos centros sociais, que non haxa nada para darlle sentido ao edificio que hai en Mabegondo, que se comprou, eu pasei outro día por ali poñendo a campaña e resulta que a galería agora está metida para dentro, é dicir, ese edificio vai de mal en peor, non se invertiu nada nel, non se invertiu nada o edificio que ten o Concello en Mabegondo, xusto enfrente da carretera que vai para Querendes. Despois tampouco se invertiu nada no edificio que ten o Concello en Geixade,
Desde que se adquiriu, aí non se invertiu absolutamente nada. Habrá que darlle algún tipo de vida a esos edificios ou deixámolos caer. Logo, eu tampouco non vexo... Fálase aí de que hai unha partida para farolas, pero é que non hai un plan serio de iluminación no Concello. É dicir, poñendo a campaña outro día, aí no campo da feira hai farolas con parafusos soltos, nunha zona onde xogan os rapaces. Donde xogan os rapaces. Na parte de gasto corrente, no informe de intervención, hai un detalle de onde van a invertirse esas zonas en gasto corrente. Pero iso non ten a ver con se hai o plan ou non hai o plan. Xa, bueno, pero é dicir, estivemos poñendo a campaña, e no campo da feira hai farolas con parafusos soltos. É dicir, apertámoslos nós, porque a farola íbase. É dicir, é unha zona de esparcimento infantil. Está o centro de saúde tamén ali. Por exemplo, en Sarandós están todas as farolas que hai pola calle, todas escachadas. Despois hai duplicidade, é dicir, as que son supostamente estéticamente máis bonitas, que están todas escachadas, non funciona ninguna. Pero logo hai as dos postes de cemento que iluminan. É dicir, se pos unhas, quita as outras. Despois, a parroquia de Figueroa, eu paso por ali todos os días. Aquilo está a mescuriña. A mescuriña, non se ve nada. Que é? Está a mescuriña. E despois hai dúas farolas en frente á Casa de Turismo Rural que están 24/7 os 365 días do ano. A modo? Sí, a modo nada, están. Encendidas? Encendidas. É dicir, non hai, é dicir, somos supostamente destino Starlight, non? É dicir, teríamos que ter unha iluminación adaptada para ver o ceo. A reserva da biosfera. Bueno, pois toda a reserva da biosfera. Pois deberíamos ter unha iluminación adaptada para poder ver mellor o ceo, que non houbera contaminación lumínica. Agora, cos novos LEDs, a iluminación é máis amplia, non se necesitan farolas, unhas están pegadas con outras. Hai farolas que xa non ten sentido que estén aí, pero hai farolas que agora teñen sentido que estén no outro lado. É dicir, había que facer a revisión dun plan de iluminación aquí. Iso é o que voto de menos. E despois, por exemplo, tiñamos unha vía de senderismo polo río Govia que está totalmente abandonada. E non se invertiu nada nela. Iso é o que votamos de menos. Moi ben, moitas gracias. Mira unha cousa, é que estes aparatos, a verdade é que non está acostumbrado a eles. Eu tiña, cando estuve no Parlamento, puña esa punta encarnada, era cando tiña que falar, en este caso concreto tamén ven sendo o mesmo. Vamos a ver, eu escoito, evidentemente as necesidades son moitas, está claro. As demandas que son dos veciños, independentemente de que vostede díganos aquí, recibímolas, e incluso recibimos tamén das asociacións de veciños que tamén nos demandan outra cousa, que non vayamos ali a facer unha asamblea de veciños, sino que o presidente ou a presidenta moitas veces pois trasládanos as súas demandas. Con respecto ao saneamento, decirlle que a día de hoxe estamos traballando en unha delas, fíxese vostede, coincide cos camiños que se presentan por xetar xusto en donde se vai facer un dos saneamentos. Ou temos pensado facer unha mini depuradora ou facer un bombeo, que en principio case seguro que vai ser unha mini depuradora porque nos están funcionando perfectamente as mini depuradoras que se puxeron biolóxicas sin necesidade de establecer bombeos e ir á general. Está funcionando unha en San Román, outra está funcionando en Cullergondo, e nin olen mal, e máis son totalmente biolóxicas, con macrofitas, co cual, con cantos rodados para cantidades pequenas de xente, incluso no pantano, poñendo un bombeo, digo, no restaurante Pantano, non se pode botar unha avenida o fin de semana, pero pola semana, tendo unha fosa séptica, vaise bombeando, e vai pouco a pouco, e depura perfectamente, está ao lado do encoro, e a auga sale en perfecto estado para ser levada para un balse de Cecebre. E temos 4 nestes momentos que vamos a facelas por prioridade, porque hai algo moi importante que tamén debe de vostede saber, que é de que a xente sí demanda o saneamento, pero despois cando vai a colocarse o saneamento, depois non se engancha. Entón, agora, collemos unha, polo menos este alcalde, mentras goberne, que é o seguinte: vais a facer en Andrés Fixos en Bordel, vais a facer en Bordelle e vais a facer en Ardexurso,
ese xa está contratado, pero ali fíxose tanto un bordel como un arte xurso, foi ali unha reunión, habendo unha maioría de aproximadamente un 60 ou un 65% asinando a solicitud, fai o saneamento. E aquí hai 4 lugares que temos agora previstos. Un é en Limiñón, nunha zona que se chama A Fraga, que agora ser núcleo de población xa non é rústico, outra é aquí no Asadiño, outro é un cacho que queda, estamos pendientes que nos están facendo o proxecto, a Xunta me dixo ainda fai pouco, pero por si acaso non o fai a Xunta, que baixando hacia Crendes, hacia a curva aquela que hai do Bardancas, pola marxe esquerda quedanos pendiente un tramo que temos xa o proxecto feito pola Xunta, se non o financian eles, teremos que buscar nós, a ver se hai suerte con esta nova financiación da AP9, eliminándonos a bonificación para todos estes traballos, se temos financiación suficiente. E o outro é en Cabanas, que xa temos un terreno para facer ali unha mini depuradora. De calquera forma, que saiba vostede que o estudio que temos feito de Montouto e máis de Cabanas vaixonos a 1.600.000 euros. E a xente, por desgracia, de todas aquelas 80 personas que en principio deberían de abastecerse ou ir para aí, pois a verdade é que non chega a 20 os que queren, suelen ser os últimos, porque despois pasa por diante e daquelas se engancha. Entonces, vamos a establecer prioridades e donde haxa unha demanda maior, así se irá facendo o saneamento. Con respecto a outras cousas que falaba de farolas ou de contaminación lumínica, de outras historias, vamos a ver, somos un sitio Starlight, pero como reserva. O meu sitio mellor para observar as estrellas onde non haxa contaminación probablemente sea ali en Beche, pero de calquera forma non é moi compatible iluminar moito con a Fundación Starlight, porque a contaminación lumínica é contraria para a observación das estrellas. Pero, bueno, non é o motivo da xuntanza de hoxe, nin do pleno de hoxe. Outro día debatimos máis pormenorizadamente todas estas cuestións, cas cales podemos ou non estar de acordo con vostede. E calquera suxerencia que poida ter, de feito, creo que fixo unha, eu dinlle a orden, non fai moito, tanto de mantenimiento, se foi ao concejal de obras de un pequeno parque en Montouto para infantil, e non sei en que subvención xa se meteu, que tamén atendemos os seus rogos, de vez en cando tamén algún tamén o vamos a atender. Moitas gracias pola súa intervención, dígame. O de Montouto non é un rogo meu, é un rogo dos veciños, desde hai moito tempo. Normalmente suele ser, xa estaba falado esa historia, efectivamente, pero vostede volveu a recordala. Entón, como somos amplios, vos e xenerosos, entón, pois, atendemos tamén a súa petición. E se non é que a subvención, malo será que po verán non podamos poñer ali algúns xogos en Montouto. Este punto, no punto 2, xa acordan como plan complementario a rede de abastecemento e saneamento do proxecto do Asadiño. Está feito xa, está neste punto xa, aprobámoslo. Como plan complementario. Claro, que falábamos de que está definido, que estáse traballando nos proxectos, claro. Xa, pero bueno, plan complementario non vai no caso de que haxe outro plan de obras. Efectivamente, pero o proxecto está feito xa, é dicir, non estamos... Non, o proxecto non está feito. Están xuntados os veciños que para a demanda ainda se van xuntar outra vez a ver si queren, pero xa firmando, porque os camiños podense facer, pero o saneamento máis a auga. A auga é máis fácil, que a auga non ten problema ningún, que vai polo seu propio peso, pero o saneamento, evidentemente, pois ten que ou memorarse ou senón facer unha depuradora pequena. Ten a palabra don Jairo Bello Vidal, representante do PSOE. Moi boas. Con respecto a este punto, a verdade é que é unha demanda social de fai bastante tempo, pois que necesitamos melloras en todas as infraestructuras e sobre todo en todas as vías. Nós temos demandas de prácticamente veciños e veciñas de todas as parroquias donde levan cunha solicitude presentada máis de 4 anos e son necesidades inmediatas, é dicir, sabemos que dende... Pasáxenolas. Dende a... Como? Pasáxenolas para
É que non As teño solicitudes conocimento. tedelas aquí. Bueno, para recordárnoslas. Para de guerra. recordárvolas, tedes que telas vos, digo eu. Pero sodes o equipo de goberno. É o habitual isto, interrumpir a xente. Nós non interrumpimos en general, pero bueno. Eso, que se necesitan melloras inmediatas. Perdón. Disculpas. E dende a Diputación, a verdade é que todas as achegas que sean para a mellora dos nosos veciños nos vamos a estar a favor, pero porque as necesidades están aí e sabemos que están aí presentadas. Entón, non temos moito máis que añadir, que a Diputación fai unha aportación moi evidente para isto, que tampouco é só a Diputación, hai outras administracións que tamén o fan, entón necesitamos que os plazos se acorten. Na xestión, o equipo de goberno terá que saber como se debe de facer, pero que unha demanda dun rueiro como Bordelle leve máis de 4 anos presentada, pois necesitamos que eso se axilice. É algo que nos manifestan habitualmente e nos queremoslo poñer aquí de manifesto, vale. Despois, con respecto aos gastos correntes, non sei se me adianto ou non, gustaríanos saber algo, cal vai a ser o seu desglose. Mira, a resposta se vou dar, vamos a ver. Cando a Diputación permite o plan de obras e servicios, que, por certos, non son cartos da Diputación, son cartos que corresponden a cada concello, son dos concellos. E igual que o tema da bonificación da AP9, que no seu momento dicía que a Diputación iba a facer a xestión. Non, a Diputación non fai nada. A Diputación ten delegado do Concello o cobro. E o plan de obras e servicios son cartos propios do Concello. A Diputación non aporta nada. A Diputación o único que se dedica é repartir os cartos que lle corresponden aos concellos con uns determinados criterios. Non pinta nada. O único que fai é repartir os cartos, nada máis. Outra cousa é en subvencións nominativas. Por exemplo, temos unha agora entre Cos e Meangos. Aí sí que é aportación voluntaria da Diputación. Pero no resto son cartos que lle corresponden. Por lo tanto, a Diputación non dá nada. É o que lle corresponde a cada concello. Iso quero que o sepa por si acaso non está debidamente informado. En canto ao gasto ordinario, evidentemente, a Diputación dispuxo que os concellos, fundamentalmente aqueles que tiñan deuda de feito, non nos deixaron poñer todo un gasto ordinario porque non temos deuda. É así, non, secretario? Porque non temos deuda. Se non houberámoslo posto todo un gasto ordinario e depois houberamos feito os plans de obras á nosa maneira e os servicios exactamente igual, como fan casi todos os concellos que teñen deuda. É dicir, meten un gasto ordinario e logo despois fan as obras que lles apetece ao propio Concello. Por lo tanto, o gasto ordinario podía ir en luz, en personal, no que se queira. Non hai por que desglosalo, pero, bueno, se ten interés en saber o desglose, dá o mesmo que vai anulado que no outro. A Diputación dalle absolutamente igual, porque son fondos que corresponden aos concellos e que lle pertenecen. A Diputación non aporta nada. A aprobación se procede do POS adicional 2024 para financiamento de gastos sociais extraordinarios. Creo que se propón, secretario, me parece que é para os temas de emergencia social, non? E de auxiliares a domicilio. Esta é unha proposta dos servicios sociales, non é unha proposta... 340.000 euros. Fixeron os traballadores sociales, fixeron esta proposta. A verdade é que fíome delas, e, polo tanto, vai a propostas que dice, creo que é para auxiliares a domicilio, para emergencia social e para adquisición de equipamento técnico, me parece que é, non? Sí. Bueno, vístelo na comisión informativa. Está desglosado na proposta. Sí, vale, de acordo. Primeiro, teño que pedir disculpas porque a comisión informativa do tema de asuntos sociais non acudín por un erro meu,
foi un erro meu, porque a outra acudín, o sea, dame o mismo acudir a unha que ás dúas, pero foi un erro meu porque non entendín ben o tema dos enlaces que me mandaron. Entón, pido disculpas por iso. Unha vez pedido disculpas, agora vou a dar a nosa versión. Vale. O Bloque cree que todo que sea aumentar gasto social é sempre positivo. Evidentemente, hai que ter uns criterios para repartir ese gasto social e a que vai cada unha das partidas. Estamos moi de acordo en que se aumente o gasto na atención domiciliaria, porque os nosos maiores e a xente dependente merecen, é dicir, é algo que temos que pular por iso, temos que pular porque as cousas vayan mellor e se sintan moito, máis que nada que se sinta, que non teñan que abandonar o espacio no que viven e se lles den as condicións necesarias para que dentro del se poidan desenvolver da maneira máis independente posible. Tamén queremos que o Concello ten que velar polas condicións de traballo das propias traballadoras do Servicio de Atención ao Fogar. Teñen que ser unhas condicións dignas e axustadas a dereito. Non pode ser que empresas que ofertan este servizo estén presionando, aumentando os servicios, non aumentando plantillas, que teñan que correr as traballadoras dun lado para o outro e que non cheguen e que vayan co tempo ao lombo. Entón, eu creo que o Concello tamén ten que mirar eso, ten que mirar que a calidad das traballadoras, do traballo que fan as traballadoras, sea o mellor posible. Dito todo isto, que estamos moi de acordo con que as técnicas de servicios sociais teñen desenvolvido aquí, achamos en falta cousas. Por exemplo, achamos en falta algunha partida de atención á diversidade, tanto física como intelectual, como sensitiva, como mental, que eu personalmente voto moito de menos neste Concello. Diversidade. Voto moito de menos neste Concello. Non hai un plan de accesibilidade universal para esta xente. Non temos pictogramas, por exemplo, no Concello para a xente que está vinculada aos aspectos autistas, non temos braille, non temos ningún acordo coas asociacións de persoas xordas ou a Federación de Persoas Xordas para pedir servicios de intérprete se o necesitan. É dicir, é unha parte da poboación que eu penso que neste Concello está bastante deixada da man do noso Señor. Nada máis que respecto. Pois moitas gracias pola súa información. Mire, con respecto á súa intervención, independentemente de que non sei o seu sentido do voto para este plan de acción social ou... Moi ben, bueno, pois, despois da letanía que nos soltou con respecto ao tema das condicións de traballo de auxiliares, que saiba vostede que está claro que, aínda que sexan persoas que son traballadoras do Concello, están subrogadas e levas unha empresa. Cambiouse as condicións fai non unha boa temporada que as empresas, cando se saca a concurso, que saiba vostede que veñen empresas de todos os lados, e a última que tuéramos fora antes de ter esta, e a última que tuéramos era de Valladolid, creo que era de Madrid, e a verdade que tiñan unhas condicións heredadas xa da anterior empresa, que tamén tiña os traballadores subrogados, unhas condicións bastante lamentables. É un problema, é certo, de os concursos, cando efectivamente se presentan e as baixas que presentan, e se non son temerarias, que hai que admitir as empresas cando despois non cumplen coas condicións de traballo mínimas. Polo que eu tiña agora entendido, salvo o absentismo que está habendo, polo menos nas nosas, aquí no Concello, o resto están en unhas condicións bastante boas, polo que me transmiten elas, porque eu de vez en cando pregúntolles non solamente ás traballadoras de servicios sociais, senón tamén ás propias traballadoras. Probablemente o problema que teñen último debido a algunhas enfermedades que son normales, como pode ser a gripe A, o propio COVID, ou outro tipo de enfermedades, pois tuveron un exceso de traballo que, aínda que cobran esas horas a maiores, a verdade que están moi fatigadas. Iso é certo que foi o que me trasladaron, que se yo trasladei á empresa concesionaria de que tuvera tino con esta historia. Decirlle que este tipo de personas con respecto a temas de emergencia social ou temas de
temas relacionados con persoas que vivan en condiciones desfavorables, teño que dicirlle que, por suerte, no noso Concello, en emergencia social, hai moi poucas persoas que atender, por suerte, do cual debemos de estar contentos. Debido a que, entre outras razóns, no seu momento, xa fai anos, pero no seu momento, aquelas persoas que non tiñan vivenda ou tiñan unha infravivenda, pois pudoselles axudar a reconstruir a súa casa ou incluso facer vivendas novas a aqueles que non tuveran vivenda. Se de algúns casos van aparecendo, pois procuramos a través dos servicios sociais. Eu podo asegurar, eso sí que o fixen sempre, e dinlle orden tamén aos concelleiros de que non o fixeran, eu tamén o fixen, perdón, de que non o fagan, o tema das visitas domiciliarias, persoas que teñen as cales se levan os alimentos da Cruz Vermella, persoas que necesitan unha atención especial. Bueno, a miña nai xa vou a visitar, necesita unha atención, porque ten 91 anos, vai para 92, e vou a visitar de vez en cando, pero non vou a vender, entre comillas, o que se lle fai a cada unha das persoas. E con respecto ao caso neste que estamos a falar dos servicios sociais do plan adicional, teño que dicirlle que foi inteiramente elaborado polos servicios sociales. Se lle trasladou, falaba vostede da diversidade, non sei a razón pola cual non puxeron algunha actividade, non sei se encaixa aquí ou non, eso sí que o descoñezo. Entón, trasladaráselle outra vez que para posteriores ocasións, ou senón con fondos propios, que esas reivindicacións que leva facendo vostede con respecto á diversidade, que eu entendo perfectamente o que quere dicir. Ao principio entendinlle biodiversidade, que non tiña moito que ver co que son os servicios sociais. Moitas gracias pola súa aportación. Jairo? Nós neste punto estaremos claramente a favor, o noso voto vai a ser a favor, pero sí que temos bastantes demandas que confluimos co compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, de xente que in situ ve que as traballadoras a maioría das veces vense moi expostas a ter que cubrir moitos frentes e entón ao mellor unha atención de 2 horas semanais, 2 días, 1 hora cada día, pois que lles queda que se teñen que atender a todas, igual se quedan 40 minutos, en 30 minutos, esos son casos plausibles e evidentes. Queremos que eso se corrixa, non sei se eso con respecto a outras partidas ou outros anos o presuposto se aumenta, se mantén, etc. Gustaríanos un pouco sabelo se se vai a ter en conta todo isto e nós necesitamos que ese presuposto sea real, que ao final sexa efectivo, que se xestione toda esa partida pois eso, nas melloras que se consideren para que estas persoas estean o máis e o mellor atendidas posibles. Repito, non é só unha persoa ou dúas as que nos manifestan isto, sino que foron varias as que están nesta situación e queremos poñelo de manifesto que insisto en que ese presuposto realmente teña unha efectividade con respecto ás persoas que o están demandando este servizo. Repito, o noso voto será a favor nesta cuestión. Moitas gracias. Simplemente para aclararlle, decirlle o seguinte. Digo porque eu recibo moitas veces tamén este tipo de queixas. O tema de auxiliares a domicilio ou o tema de dependencia son para servicios básicos. Hai xente que pensa que é un criado que ten na casa unha criada e non é así. É dicir, son para servicios básicos, para lavado, para atención médica auxiliar, para o tema de higiene personal, lavado de onde está ou incluso na habitación, pero houve xente que incluso, o que o saibas, que incluso quería que lle plantaran as repolos ou a xente ás veces non ten consideración en ese sentido. Con respecto ao tema de conforme están agora as traballadoras, decirlle que remata, creo que agora nos vindeiros meses, me parece que en xuño, acaba o prazo que ten, hai unha empresa que se chama Maiores, que creo que remata, vamos a sacar outra vez a concurso, que por certo xa está demandando máis precio da hora, actualmente estaba a 18 euros a hora máis o IVA, están demandando xa as empresas todas que a partir de 22 euros como mínimo ten que ser o precio da hora. Solamente teño que dicirte unha cousa, Jairo, que é a seguinte, mire vostede.
Aproximadamente están atendendo entre 40 e 50 familias ou persoas co tema de auxiliares a domicilio e con dependencia. Esas 40 ou 50 persoas levan aproximadamente o 12% do presuposto municipal. 40 persoas levan o 12% do presuposto municipal. Todos somos conscientes, e eu vivo na miña casa, porque teño unha nai que está impedida de mobilidade, porque non se pode mover prácticamente, que é de agradecer moito ese servicio. É un servicio tremendamente caro para o número de persoas que son. Non obstante, seguiremos facendo esforzos e sacaremos a concurso para que estén en mellores condicións con unha hora máis, un precio máis elevado no que é o horario para pagarlle ás traballadoras. Pero sede conscientes de que esas 40 e tantas persoas, entre 40 e 50, levan o 12% do presuposto municipal, que os vades. É dicir, que é un gasto que está moi ben, o que o vivimos na casa está moi ben, pero que é caro. A ver se nos... E iso que as traballadoras queixanse, se cobran 1.200 ou 1.300 euros ao mes, pero queixanse, porque é normal que se queixen, porque traballan arreo, mas non é un traballo doado, que non é un traballo fácil, que é, sobre todo, que as persoas que xa van maiores teñen que andar con elas ao lombo, trasladalas dun lado para outro, cambiarlle pañales e facer moitas outras cuestións que non son moi agradables. Pero tamén é ben certo que o esforzo económico quero que os saibades. É certo que non todo o pon con fondos municipales, ben parte unha aportación que ven da Administración Autónoma, outra parte ven da Diputación e outra dependendo dos ingresos. Aínda que non nos lo permiten, porque a lei que hai a estatales que os que máis teñen, máis paguen ou paguen bastante máis do que pagan, que iso sería unha posible solución. Aqueles que teñen moitos ingresos que paguen un porcentaje do 50 ou do 60% do servicio, pero actualmente me parece que non chega nin ao 20% o que paga, aínda que sea o máximo que está permitido pola legislación que hai actualmente. Simplemente era para aclararlle que vai a salir a concurso e que non vamos poñer todo o esfuerzo xa se lle ten trasladado á intervención máis aos servicios sociales, que se saque por máis hora de pagar por hora a hora, vamos, as traballadoras e a empresa concesionaria que o leve. Ten unha ventaxa o de que sea unha concesión, é que se fora municipal teríamos que ter un retén de persoas que tuveran que traballar aí. É unha empresa... É inviable. Ahora, unha empresa que leve varios sitios sempre ten aí un retén de traballadoras para ir para un sitio ou outro para cubrir as baixas. O índice de absentismo en esta profesión é bastante alto, precisamente debido a que é complicado. Unha idiosincrasia moi especial, que se han contagiado en época de COVID con personas vulnerables, que a veces eran ellas las positivas, otras veces el usuario. Bueno, es complejo el tema. Vámonos a someter... Sí. A parte, supoño que tamén levará engadido algúnas enfermedades de carácter propio da profesión, como poden ser lumbares, poden ser espaldas, poden ser huesos e cousas destas, que eu eso entendo perfectamente. Pero, é dicir, sempre é positivo invertir o máximo posible neste tipo de servicios. Vamos a ver, estamos totalmente de acordo. Eu digo que cambiamos as condicións... Cambiaronse as condicións radicalmente das traballadoras cando se cambiou a esta nova empresa, a de maiores. Cambiou radicalmente. É certo que variaron os soldos, variaron as condicións e probablemente haxa que adecualo ao día de hoxe, porque é certo que incrementouse moito o sueldo mínimo, ou o sueldo básico, e, polo tanto, hai que adaptalo. E, considerase un problema, non é o máis gordo. O problema é o absentismo que hai, que coas traballadoras que hai teñen que facer un esforzo a maiores, dado que non van traballar as súas compañeiras e teñen que facer, que cobran máis, pero están fatigadísimas. Sométese a consideración votos do pleno, votos en contra, abstencións, votos a favor, por unanimidade, secretario. Rematada a sesión e dándolle a benvida ao novo secretario Iago Manuel Bermejo, que para a próxima vez se sentarás aquí ao noso lado, levántase a sesión. Una cosa, alcalde, a nosotros non nos presentaste a la oposición, pero a nosotros... Perdón,
Pois mira, o concelleiro de festas, de industria, de comercio, a